cartucheras, ventre, muslos son, sen lugar a dúbidas, algunhas das zonas que traen de cabeza a un maior número de persoas, e agora máis ca nunca, porque xa está o verán á porta. Pero estos problemas teñen os días contados coa cavitación, unha tecnoloxía que está facendo furor e que che ofrece Olga Belleza. Unha das súas ventaxas é a súa rapidez e a ausencia de dolor. Os candidatos e candidatas perfectas son todas aquelas persoas que queiran reducir volume, teñan pel de laranxa ou capas de graxa excesivas. O que fai é facer miles de microburbujas que se poñen no adipocito, implosionan, rompen e rompen o adipocito. Entón, a grasa, os triglicéridos e o colesterol van para a sangre. E despois, o 90% desta grasa elimínala pola orina e o outro 10% elimínala polo fígado. Entón, tens que facer, o recomendable é que fagas isto. Despois, xa elas te meten no... fanche un drenaje, te meten no espallet. O sistema Cocon Cavitechnology basease en ondas sonoras que xeneran microburbuxas de vacío no interior do líquido que implosionan transformando a graxa nunha sustancia líquida que se eliminará a través das vías urinarias. Permite tratar todo o corpo, logrando un remodelamento corporal con resultados visibles dende a primeira sesión. Na primeira sesión xa vexas centímetros. Si, por exemplo... Sí. Ela, por exemplo, baixou, ela fixou o muslo, non fixou isto, pero si, baixou na primeira sesión. Podes baixar... A ver, hai xente que baixa solo un, pero bueno, estaba media entre 4 e 5 centímetros, baixamos todo o mundo. Despois da cavitación, combinarase unha sesión no espallet, que alterna o vapor e o calor infravermello, e que mellora a purificación da pel e a eliminación de toxinas. Por último, farase un drenaxe linfático para estabilizar o tratamento, co cal a graxa desaparecerá máis rapidamente. Sen dúbida algunha, unha técnica que pon ao teu dispor Olga Belleza, onde un equipo de profesionais farán tratamentos personalizados, dependendo da necesidade de cada un, e que permitirán aplicar unha dobre enerxía nunha única zona, de maneira dobremente efectiva, que fará desaparecer de forma permanente os acúmulos graxos. Agora, está nas túas mans desfacerte ou non da celulite e perder as tallas que che sobren. Ven e infórmate en Olga Belleza.